Hai 19 anos que Amencer puña en marcha as mañás de verán, un programa de conciliación familiar que cada ano ve como se incrementa o número de usuarios. Cada vez hai máis, decir, nós desde que foi a pandemia, que digamos que foi un punto de inflexión, decir, viñamos dunha progresión, cando foi a pandemia, inda que tivemos tamén moitas familias, houve unha baixada moi grande por as condicións daqueles momentos, e desde ese momento hasta o ano pasado, podemos dicir que aumentamos máis do 50% das familias que estábamos atendendo. Mentras o Concello elimina o seu programa de conciliación, Amencer supón a única alternativa para moitos fogares de Ourense. O ano pasado atenderon a un total de 600 familias. De todo tipo de familias, pero a maioría son xente familias que teñen traballo, sobre todo a turno partido, ou que acaban de traballar ás 3 da tarde. Entón, bueno, pois, os nenos non poden quedar só na casa, entonces están aquí con nós, pois, aproveitando, decir, xogan, divírtense, conócense, relacionanse, bueno, pois é unha maneira de que eles, ao mesmo tempo de que están xogando, pois podan aprender algo máis, ese é o obxectivo. O programa vai destinado a nenos de entre 3 e 12 anos. O horario das actividades será de 9:30 a 1:30, pero o programa conta tamén cun servicio de madrugadores e de comedor, dando resposta así a unha bella demanda das propias familias. Facemos grupos por infantil e facemos grupos de primaria. Os máis pequeniños de infantil están en grupos por idade, e despois dentro dos grupos por idade pois facemos grupos de 8 a 10 nenos. Normalmente temos un animador por cada 8 nenos. Os de infantil, que xa son un poquinho máis maiores, tamén están divididos por edades, pero bueno, aí xa non se fan grupos, están todos entre eles xogando e facendo as actividades.